Hoxe xa estamos ao final da segunda xornada de traballo no domingo e, bueno, ten sido moi productivo. Temos repasado as zonas que iniciamos onte e onde quizá dentro das cousas máis significativas sexa a presenza de unha cabeza de un cravo que ten aparecido na zona lindante co podio e especialmente interesante porque ante tantas escotaduras para encaixar estruturas de madeira o que empeza a aparecer, o que tiña que aparecer lóxicamente eran elementos deste tipo, cravos, o sea, elementos de ferro para fixar madeira. Pero tamén temos máis asuntos interesantes que nos permite unha simples limpeza. Tiñamos, depois da limpeza do Mato Grosso que fixo o Concello, comenzamos a ver unha serie de aterrazamentos que servían para ampliar o espazo útil desta peneda. Agora comenzamos a ver tamén estancias, e aquí temos unha moi clara. A rocha foi desbastada cun punteiro, ainda quedan as marcas do punteiro. Aquí vese un rebaixe para asentar algo, pero o máis indicativo é que este rebaixe está alineado co resto de rochas, de tal maneira que, tirando unha liña recta, temos unha gran estancia. Unha gran estancia, o sea que non só temos un grande aterrazamento, sino que é posible que tivéramos aquí un local de uso incerto, asociado, por certo, a unha porta que temos máis abaixo. E xa falando así rapidísimamente de todo, incluso vemos aquí pedras que poden ser de un posible derrube. Fixémonos tamén xa por último nestas escotaduras que tamén siguen toda esta traza xeral. Que importantes son as limpezas xerais e considerar as cousas no seu conxunto. Pero, bueno, quizá a estrela de hoxe, que foi a última hora, teña sido esta peza. É unha pedra que neste momento non podo decir exactamente cal é, pero non, é unha pedra perfectamente alisada, perfectamente regularizada, dándolle unha apariencia rectangular e que ten ademais os bordes remarcados. Ben, esta peza apareceu nunha escotadura, de tal maneira que, isto é unha simple hipótese de traballo rápido, quedou amortizada, posta, quizá a propósito, nesa fendidura. Por suposto, tamén lle pudo ter caído alguén e ir rolando a esa fenda, certamente. Pero neste contexto simbólico no que estamos, do que se trata un santuario, perfectamente pode ser unha peza que se teña depositado ex profeso e amortizado nesa fendidura.